O anuncio da paralización do proxecto da residencia de Ribeira colleu por sorpresa ao Concello, que levaba meses demandando a Xunta o pulo definitivo para contar con esta infraestructura. Lonxe disto, a Conselleira de Política Social anunciaba a pasada semana que non se poderá construir na parcela cedida polo Concello nas Saíñas, ao tratarse dunha zona potencialmente inundable. Digo que nos colle por sorpresa porque en ningún momento tivemos un requerimento formal, en todo momento estivemos tramitando de maneira áxil e dilixente as tramitacións burocráticas que pedían para ter licenza de obra desa residencia e, por tanto, o único que nos quedaba para a súa resolución e, por tanto, a licitación das obras era o trámite de Augas de Galiza. E sorpréndenos que se fagan estas declaracións a través dos medios de comunicación nunha visita oficial a Ribeira a que non se nos ten convidado e non se reúna co Goberno Municipal de Ribeira a pesar de que levamos máis de 2 anos reiterándolle escritos e facendo chamadas á Consellería para que nos reciban. Dende o Concello criticaron esta decisión, posto que o proxecto contaba cos informes favorables polo que entenden que podería ser viable. Por esta razón, encargaron un informe ao Departamento de Urbanismo e realizaron unha serie de consultas ante a Delegación do Goberno sobre os cambios normativos. Tamén lle solicitamos un informe ao Departamento de Urbanismo porque temos constancia e cremos que ese emprazamento pode ser axeitado, que non existe ningún tipo de argumento técnico que así o impida, pero tamén fixemos unhas consultas ante a Delegación do Goberno, xa que a Consellería está aducindo que hai unha modificación do regulamento de dominio hidráulico, cando iso non hai ningún tipo de modificación legislativa actualmente en trámite, e por tanto entendemos que as regras que rexen actualmente permiten a construción desa residencia pública no lugar das Saíñas. En paralelo, o Concello estudará emprazamentos alternativos para, no caso de que finalmente existan criterios técnicos contrarios á actual ubicación, poidan poñer a disposición da Consellería novos terreos.